empezo, non? 35. Está retransmitindo xa? Non, está arriba. Hola. Xa lle podemos dar, sí? Vale. Bueno, pois nada, hoxe vou falar da infección ocular, o índice, unha pequena introdución, o recordo anatómico e falar das infeccións principais que son a conxuntivite, queratite, endoftalmitis, uveitis e comentar 4 casos clínicos de pacientes que tuvemos ingresados en UEI recentemente con infeccións oculares. Bueno, en canto a introducción á infección ocular, das patoloxías oftalmolóxicas máis frecuentes que poden chegar a producir pérdida de visión e incluso ceguera. O diagnóstico microbiolóxico é moi complexo, de feito, principalmente faise un diagnóstico clínico, xa que o microbiolóxico é difícil porque capacidade para obter mostra é moi escasa, porque eso sería intentar extraer mostra de humor vítreo, un raspado corneal, cousas moi específicas que debe facer un oftalmólogo. Para nós, para os internistas, o máis importante das infeccións das que vamos a tratar son as infeccións oculares de diseminación hematóxena, que se producen, por exemplo, en relación cas bacteriemias. E ter en conta que as infeccións oculares se definen en función das estructuras anatómicas ás que afectan. Entón, é moi importante pois facer este pequeno recordo anatómico. Entón, aquí neste lado temos o globo ocular e o globo ocular ten 3 capas, a esclera, que é a máis externa, a coroides e a retina. A coroides forma, xunto co corpo ciliar e iris, a úvea. Destacar tamén que a úvea é a parte do ollo máis vascularizada e vai ter moita importancia nas infeccións endóxenas de diseminación, por eso, en bacteriemias e así. Logo, o dioptrio ocular está formado polo cristalino e a córnea, e dentro do ollo temos o humor vítreo e o humor aquoso, que está na cámara anterior e, bueno, e posterior, por diante do cristalino. E logo nos queda a conxuntiva, que é unha membrana transparente mucosa que recubre a parte interna dos párpados e a parte visible da esclera, deixando libre a córnea. Entón, en función de que parte do ollo se afecte, vamos a ter conxuntivitis, cando está a conxuntiva infectada, queratitis, endoftalmitis, cando afecta a parte interna do ollo, ben sea o vítreo ou a cámara anterior, retinitis, cando afecta a retina, e uveitis. Evidentemente, os compartimentos do ollo non son estancos e estas infeccións poden relacionarse e darse de forma conxunta, habendo queratoconjuntivitis, uveitis con endoftalmitis, principalmente por vitritis e, bueno, outro tipo de combinacións, todas as posibles. Entón, empezando pola conxuntivite infecciosa, é unha inflamación da conjuntiva secundaria a unha infección, porque hai outro tipo de conxuntivite que poden ser alérxica, que tamén é moi frecuente, e dentro das infeccións oculares é a máis frecuente. A clínica é de escozor, prurito, sensación de corpo extraño e secreción ocular. Cando é de etioloxía bacteriana é unha secreción ocular mucopurulenta e se é vírica suele ser máis aquosa ou serosa. Tamén se pode acompañar de edema palpebral e hiperemia conjuntival. Normalmente non suelen asociar tanto dolor como outras infeccións como pode ser a uveitis, pero en general tamén se notan algo de molestias. O diagnóstico é principalmente clínico, excepto en situacións nas que hai que intentar recoller unha muestra, non? Pois son estas conxuntivitis que recurren, que non responden ben ao tratamento, conxuntivitis neonatais ou pois crónicas e que non responden aos tratamentos. En canto ás etioloxías, temos a vírica, que é a máis frecuente nos adultos, bacteriana, fúnxica e parásicos. Conxuntivite vírica nos adultos é ata o 80% de todas as conxuntivites, o 65-90% é causado polos adenovirus, logo estarían en menos frecuencia os virus respiratorios e os herpes, tanto virus herpes simple como herpes zóster. O tratamento principalmente é sintomático, con AINES tópicos, lágrimas artificiais, corticoides, pero no caso de que sexa unha conxuntivite herpética, habría que añadir antivirales, ben tópicos, como pode ser o ganciclovir, ou orais. Logo, a conxuntivite bacteriana
é o 20% de todas as conxuntivitis nos adultos, porque nos nenos sí que é a máis frecuente de todas, e principalmente está causada por Staphylococcus aureus, Streptococcus pneumoniae, Haemophilus influenza e outras que nos adultos se catalogan dentro das ITS, como gonococo e a clamidia. Tamén se utilizan nas principais de Staphylococcus aureus, Streptococcus pneumoniae, tratamento tópico, e ter en conta que para conxuntivitis por gonorrea e clamidia sí que habría que dar tratamento oral. Conxuntivitis por gonorrea pode provocar unha conxuntivite hipervirulenta que pode asociar a afectación da córnea e que pode incluso provocar unha úlcera corneal moi importante, non? E o tratamento é igual que outras ITS causadas pola gonorrea, ceftriaxona 500 mg intramuscular dosis única. E despois a conxuntivite por Chlamydia trachomatis, que é a primeira cando afectan os serotipos AC, que son o biovar tracoma, máis frecuente en países en vías de desarrollo, é a primeira causa de ceguera. E o tratamento sería a citromicina oral. E no noso medio serían os serotipos de K, que é o biovar que provoca ITS, tanto a nivel genital como ocular, e é a primeira causa de ITS bacteriana. E o tratamento é igual que cando afecta a rexión genital, que sería doxiciclina 100 mg cada 12 durante 7 días. Para estas conxuntivitis se sospeita de que estea asociada a unha ITS, podemos ou ben facer un cribado de ITS noutras localizacións, e se aí xa se nos dá positivo, tratala como tal, e senón tamén se podería facer un exudado da conxuntiva en medio de virus, de PCRs, o sea, de PCRs de ITS, perdón. En canto ás queratitis infecciosas, débese a unha inflamación da córnea e pode asociar a afectación tamén da conxuntiva ou da úvea. A queratitis infecciosa prodúcese principalmente tras un defecto epitelial que pode ser secundario a unha úlcera, a un traumatismo ocular ou procedimentos invasivos como unha intervención de cataratas ou unha inyección intravítrea. No noso medio asociase principalmente ao mal uso de lentes de contacto e a clínica abrangue desde dolor, visión borrosa, escozor, úlceras corneales que se poden teñir con fluoresceína, hipopion. O hipopion é esta zona blanca que se ve aquí na cámara anterior, que normalmente nas queratitis é aséptico, o sea, principalmente está formado por leucocitos. Esta queratitis é unha queratitis por pseudomona, na que vemos tamén unha úlcera corneal e unha hiperemia conxuntival moi importante, o sea, sería unha queratoconxuntivite. Neste caso temos unha queratitis por hongos e tamén vemos o hipopion e a opacificación do cristalino tamén por depósitos inflamatorios. Nesta outra imaxe o que vemos son depósitos precipitados, estes puntiños blancos que se ven aquí, que son precipitados queráticos e tamén que forman un anillo, e sería, neste caso, causado por Acantha moeba, que se asocia tamén ao uso de lentillas. E neste caso vemos unha úlcera con forma dendrítica que é típica dos herpes. Acércome. ¿Así? Así, ahí sí. Vale. Bien, entonces, nas queratitis infecciosas, como dixemos, podía haber diferentes etioloxías. Nas bacterianas a máis frecuente, como nas conxuntivitis, é o Staphylococcus aureus, Staphylococcus coagulasa negativos, que forman parte da microbiota normal da conxuntiva, Streptococcus, Pseudomonas aeruginosa, que se asocia ao uso de lentillas, Cutibacterium, Haemophilus influenza ou Moraxella. Principalmente para as bacterianas usase tratamento tópico con colirio, bendefluoroquinolona, tobramicina, e se existe afectación extensa, non hai boa resposta ao tratamento tópico, habría que valorar un antibioterapia oral. En canto á etioloxía vírica, principalmente son as herpéticas, tanto virus herpes simple tipo 1 principalmente, tamén tipo 2, virus zoster e o que vimos na imaxe anterior, que se formaban esas erosións dendríticas na córnea. E o tratamento pode ser tópico, pero principalmente se
se elixe o oral con aciclovir, valaciclovir ou fanciclovir. E se existe afectación da úvea con moita inflamación, se deberían asociar tamén corticoides tópicos. En canto á etioloxía por parásitos, o principal é a cantomoeba, que víamos na última imaxe anterior, e asociase principalmente a mal uso de lentillas cando non se usan os líquidos apropiados e se poden limpiar ca auga do grifo. E o tratamento é un tratamento de clorhidrato de polihexaranida. E se non responde ben, habría que valorar e asociar voriconazol. Bien, en canto ás endoftalmitis infecciosas, trátase dunha infección do humor acoso e do humor vítreo, o sea, dentro do ollo. A clínica presentan desde o dolor ocular, fotofobia, disminución da visión asociada a vitritis, hipopion, como nas queratitis, só que neste caso o hipopion sí que é infeccioso, sí que se poden aislar aí microorganismos, vitritis con opacidade progresiva do polo posterior e focos de coriorretinitis. Según o modo de entrada do microorganismo, poden ser endóxenas ou exógenas, que falaremos un poquinho máis despois. E o tratamento principalmente sería tratamento intravítreo con realización de vitrectomía en casos graves e asociar tratamento sistémico sempre nas endoftalmitis endóxenas e nalgúns casos das exógenas. Nestas imaxes vemos outra vez unha zona blanca aquí na cámara anterior, que é un hipopion. Como dixemos, neste caso sí que se aislarían microorganismos, sí que é infeccioso. Esta é unha ecografía do globo ocular, no que vemos contenido inflamatorio dentro do vítreo, esta zona blanca de aquí, e neste fondo de ollo vemos 2 focos de coriorretinitis, e isto tamén é un fondo de ollo que pasa que se ve borroso porque hai vitritis, e vemos un foco así blanquecino que sería de hongos que estarían por aquí navegando no vítreo. Bien, as endoftalmitis exógenas principalmente provócanse por unha inoculación directa do microorganismo, ben sea por un traumatismo ou por intervencións quirúrxicas, que poden ser cataratas, queratoplastias ou por inyeccións intravítreas. A endoftalmitis posquirúrxica representa desde o 40 ao 80% do total das endoftalmitis e provocándose nunha de cada 1000 cirurxías de catarata. Principalmente son bacterias que están na superficie do globo ocular ou arredor do ollo, que son coagulasa negativos, Staphylococcus aureus ou incluso algunha pseudomonas, menos frecuente. E logo as endoftalmitis endóxenas, que se producen por diseminación hematóxena de bacterias ou hongos desde un foco infeccioso primario hasta o globo ocular. Provocan o 2 ou 5% de todas as endoftalmitis e inicianse como lesións coriorretinianas focales ou con varios puntos que poden estenderse ao vítreo e provocar tamén vitritis. Nas bacterianas se asocian principalmente as bacteriemias por Staphylococcus aureus ou Streptococcus, no E. coli no caso das sepsis urinarias, e a Klebsiella pneumoniae se asociou con bacteriemias por abscesos hepáticos. E logo, unha parte moi importante das endoftalmitis endóxenas é a producida polos hongos, que poden ser incluso ata o 50% de todas as endoftalmitis. Deles, o máis frecuente é a Candida albicans e, inicialmente, ten poucas manifestacións clínicas. De feito, máis do 80% dos pacientes con candidemia non teñen síntomas oculares no momento do diagnóstico da candidiasis ocular. En canto á uveitis infecciosa, que é unha inflamación ocular que afecta a úvea, a parte anterior que abrangue o iris e o corpo ciliar, a coroides, que era a segunda capa do globo ocular, e pódese estender a estructuras adyacentes, como o vítreo, a retina, a córnea, todo o globo ocular, facendo como unha panoftalmitis. Principalmente son de causa idiopática, tamén autoinmune, pero sí que hai causas infecciosas. A clínica principal é de dolor ocular, principalmente nas uveites anteriores, enrojecimiento do ollo, fotofobia e disminución da visión, que se asocia principalmente ca vitritis. En función de que zona afecte da úvea,
pode ser, bueno, asociase con unha etioloxía máis frecuente ou menos. A ovites anterior é máis frecuente causada por virus herpes, a posterior por toxoplasma citomegalovirus cándida e a panuveitis pola sífilis e a tuberculosis. En canto a uveitis por sífilis, pode presentarse tanto en sífilis secundaria como terciaria, aunque é máis frecuente en sífilis latente tardía. Pode afectar a todos os segmentos da úvea e, cando afecta a úvea anterior, provoca sinequias, que son adherencias do iris á parte anterior, bueno, á córnea ou ao cristalino. Pode producir tamén rosela sifilítica, que é unha dilatación dos vasos do iris, e pode tamén dar uveitis posterior, asociando vitritis, desprendimento de retina, coriorretinitis. No caso das uveitis por sífilis, se a seroloxía é positiva e os hallazgos oftalmolóxicos son compatibles, non sería necesario facer unha punción lumbar. E o tratamento consiste en penicilina intravenosa durante de 10 a 14 días. A uveitis tuberculosa suele provocar unha uveitis posterior ou panuveitis, afectando tamén o vítreo e dando unha endoftalmitis. Principalmente iníciase con focos de coroiditis, que poden ser solitarios ou múltiples, que se denominan neste caso tuberculomas, e pode afectar tamén como vasculitis retiniana. O diagnóstico é bastante complicado, a non ser que teñamos unha muestra ocular que nos confirma a presencia de Mycobacterium aí no ollo. E teríamos unha tuberculosis ocular probable se hai hallazgos clínicos oftalmolóxicos compatibles e polo menos que serían ter tuberculosis sistémica, un IgRA positivo habendo excluído outras causas de uveitis, que haxa datos de que tuvera tuberculosis con lesións cicatrizales en radiografía, que ten unha tuberculosis extrapulmonar e que responda de forma positiva ao tratamento da tuberculosis, claro. No caso da uveitis e retinitis por citomegalovirus, decir que, bueno, o citomegalovirus é a infección oportunista ocular máis frecuente en pacientes inmunocomprometidos, principalmente en pacientes VIH con CD4 por debaixo de 50, e que antes da introducción do tratamento antirretroviral afectaba desde o 25 ata o 40% dos pacientes con infección por VIH. E desde que se empezou o tratamento, pois se reduciu ata nun 80% esta retinitis por citomegalovirus. A clínica pois sería disminución da agudeza visual, escotomas e fotopsia. E o diagnóstico principalmente clínico, e que se pode facer evidentemente PCR citomegalovirus en plasma, pero hai veces que pode ser incluso negativa e estar dando retinitis por citomegalovirus ocular. O tratamento é un tratamento prolongado, inicialmente con unha fase intensiva con ganciclovir intravenoso e con secuenciación a valganciclovir oral, que hai que manter incluso ata 6 meses. E nos casos graves habería que valorar asociar foscarnet intravitreo. A uveitis por toxoplasma é a primeira causa de uveitis posterior no mundo. Diagnostícase tamén un diagnóstico clínico, identificar un foco de retinitis necrotizante asociada a unha cicatriz cororetiniana, que son datos que se asocian con este tipo de uveitis, e podríase tamén realizar PCR en mostra de humor acuoso ou humor vítreo. O tratamento, temos varias opcións, a principal é a piremetamidina máis sulfadiazina, e tamén se podría utilizar o Septrin, que habería que manter durante 4 ou 6 semanas e asociar ácido fólico para evitar unha pancitopenia. No caso de que haxa moita resposta inmunitaria a nivel de uveitis anterior e demais, habería que asociar corticoides e unha vez terminado o tratamento habería que manter profilaxis con Septrin en pacientes inmunodeprimidos hasta conseguir que teñan máis de 200 CD4 durante 3 meses seguidos. Estas imaxes son, a primeira, o que vemos aquí son unhas sinequias de iris e uns precipitados queratóxicos, aquí pequeniños.
Logo, esta imaxe é unha cicatriz de toxoplasma, esta de aquí, e isto é un foco de corioretinitis. Esta imaxe de aquí sería hemorraxias retinianas, que son as zonas vermellas, e a parte blanca, que son necrosis, perdón, necrosis retiniana. E aquí o que vemos é un tuberculoso, o sea, un tuberculoma, esta zona de aquí. E agora vamos cos casos clínicos que se viron en UEIN. Este está mal, evidentemente non é de outubro do 25 e do 24, que é unha endoftalmitis por Candida albicans. Era un home, bueno, e sigue sendo un home de 80 anos con diabetes, cardiopatía, carcinoma de ciego localmente avanzado que estaba en tratamento quimioactivo e inmunoterapias. Era un paciente inmunodeprimido que tiña un catéter doble J e portaba tamén un reservorio. Xa tuvera un ingreso previo tamén por unha candidemia e volve a ingresar por fiebre en contexto de candidemia por Candida albicans, sensible al fluconazol, con focos identificados urinario con que se recambiou o catéter, tamén tiña o reservorio positivo e ademais fixo unha espondilodiscitis e unha endoftalmitis, claro, se non estaría aquí. Os oftalmólogos o que nos comentaban era que vían focos blanquecinos, que son estes dous de aquí, en periferia, que son focos de corioretinitis, e este fondo de ollo que se ve así medio borroso e opaco, quere dicir que hai vitritis asociada. O tratamento para as endoftalmitis por Candida albicans, sensibles ao fluconazol, teñen que ser a dosis altas, 400 mg cada 12, e tamén se debería asociar, cando hai afectación do vítreo, inyección intravítrea de voriconazol, que neste caso tamén se administrou. Este caso do mes pasado son dunha tuberculosis con tuberculomas coroideos. É un home de 63 anos con antecedentes de diabetes, hipertenso e cardiopatía que ingresa por clínica neurolóxica, principalmente pérdida de forza nun brazo, parestesias en caras e visións de miodesopsias. Tiña un test de IGRA positivo e fixéronse un gran estudio de extensión e se aislou finalmente o Mycobacterium tuberculosis en orina. Os oftalmólogos nos comentaban que tiñan unhas lesións blanco-amarillentas coroideas, que son estes puntiños blancos de aquí, que son compatibles con tuberculomas. Entonces, se iniciou o tratamento xa de forma empírica, vendo todos os hallados que tiña compatible, tiña unhas loas cerebrais, tiña estes tuberculomas coroideos, todo compatible con tuberculosis, empezou o tratamento e mellorou. E sigo co tratamento, claro. E despois este caso, que é unha retinitis por citomegalovirus, que é unha muller de 54 anos con infección crónica por VIH estadio C3, con abandono de tratamento antirretroviral desde 2022. Ingresa por clínica respiratoria con neumonía bilateral que se puxo en relación con posible implicación de pneumocistis girovechi ou citomegalovirus, tiña unha PCR de citomegalovirus de 7 millóns, unha carga viral tamén de 2 millóns e uns CD4 de menos de 50, e se lle fixo un fondo de ollo con a imaxe típica que é de tomate queixo, que son a necrosis, que é a zona blanca, necrosis retiniana e as hemorragias retinianas. Finalmente esta paciente falleceu. E logo tamén tuvemos un par de uveitis por sífilis. Este foi un home de 59 anos con unha infección crónica por VIH estadio A3, con viremia de baixo nivel desde 2016 e que xa tuvera unha neuroluis no 2012. Ingresa derivado por oftalmo por unha uveitis anterior, en contexto dunha neurolues con unha seroloxía con RPR positivo, tendo previa a de xulio, facía menos dun ano negativa, con bo nivel de CD4, unha carga viral, unha viremia de baixo nivel con 45 copias. Os oftalmólogos describían as sinequias, aquí no iris, e os precipitados queratóxicos, que son estes puntiños blancos que se ven aquí, e tamén se ven as sinequias neste lado.
E ademais, Tyndall positivo, que o Tyndall é que hai presencia de células no vítreo, que se ve así como medio borroso tamén. E o tratamento pois, sería a penicilina intravenosa durante 14 días, asociado a colirios de atropina para dilatar o ollo e evitar que se sigan formando sinequias, e esteroides porque tiña moita inflamación o do Tyndall. E nada, as conclusións, pues decir que as infeccións oculares son frecuentes e poden chegar a provocar ceguera se non se inicia de forma rápida o tratamento, que hai que valorar o estudio, a necesidade de estudiar un fondo de ollo en casos determinados, como as bacteriemias por Staphylococcus aureus ou Candida albicans, que sí que poden dar diseminación a nivel ocular e endoftalmitis, que evidentemente ten que ser un enfoque multidisciplinar con a presencia indispensable dos oftalmólogos para poder administrar tratamento óptimo e estudialos, claro. E ter en conta que a barreira hematorretiniana, ao igual que a hematoencefálica, dificulta a difusión dos antibióticos e hai veces que é necesario incrementar as dosis dos mismos ou escoller aqueles que sí que a vayan a atravesar. E nada, incidir tamén na prevención, que pues, para as queratitis intentar usar o mellor posible as lentillas, para evitar os traumatismos corneales, gafas de protección, e para evitar as conxuntivite por herpes, pues, a vacuna do herpes zóster. E nada máis.